Desde la Asociación de Vecinos Parque Barbaña han mostrado su apoyo a la Federación Limiana en este tema, que ha propuesto la creación de una zona específica para el botellón. Según los responsables de la asociación, desde la última reunión con los grupos políticos en abril del 2007, no ha habido ningún encuentro para arreglar este problema que se acrecienta con la llegada del buen tiempo. Los vecinos de esta zona piden que se busquen zonas apropiadas y que no se permitan ruidos en la calle a partir de una hora, para que se pueda conciliar la diversión de los jóvenes con el descanso de los ciudadanos que habitualmente sufren este problema. El presidente de la Diputación, José Luis Baltar, recibió esta mañana en audiencia a los 5 deportistas ourensanos que consiguieron medalla en los recientes campeonatos de España de kickboxing. 2 medallas de oro, una plata y 2 bronces es la cosecha de los discípulos de Cipriano Gómez. É conseguir que en Ourense teñamos 2 campeóns de España e que teñamos 2 medallas de bronce e unha medalla de plata, eu creo que non só é felicitalos eles e felicitar a Cipri, sino que o que teño que dicir é que me sinto tremendamente orgulloso de que leven con esa dignidade o nombre de Ourense por Galicia e o nombre de Ourense por España e sobre todo agora cuando están seleccionados 2 destes membros para participar no campeonato europeo. Por tanto, eu creo que estes deportes que en principio son minoritarios e donde temos posibilidades de salir adiante, creo que hai que seguilos axudando e desde logo reitero a miña felicitación e o meu agradecemento. No novo milenio, a Cámara de Comercio de Ourense ten un reto: potenciar os servicios para os empresarios ourensáns. Sempre ao servicio da nosa provincia. Cámara de Comercio de Ourense. Movémonos para estar máis preto.